Taradadau, tararara, taradadau. Como andamos, ó? Veña, espera que me escondo outra vez. Se tiveras unha cociña como a miña, aí sí que te ibas a esconder ti. Xa verás como hoxe non te vas a esconder cando vexas a receita. Moi bons días, familia. Benvidos de novo o Estache Bo. Imos cociñar. Cociñar ademais un estufado, con ben de verduras, como lle gusta a nosa Lidia, con ben de historias, como nos gusta a todos, que moitas veces falamos do peixe e da carne, pero mira que metemos a horta, mira que nos doi algún ao lombo, a min non, de estar cas leitugas e cas patacas. Vamos por aquí, veña. Pataca que poderíamos meter aquí, pero hoxe este estufado vai ser con berenxena, que é algo principal nesta receita, que vai ir un pouco tamén con este lombo de cocho, pero que en realidade o que estamos a meter é bastante sabor e intentar darvos sempre a vos moitísimas ideas de como facer guisos, estufados, calquera asados, dame igual, con que? Co que teñamos a mao, ca temporalidade, co que nos den. Así que nós, por aquí, empezamos cun pouquichiño de caldo, que sempre temos, neste caso, un pouco de caldo de polo, temos ese lombo de cocho, temos tamén aquí unha morcilla, extremeña, das boas, destas ibéricas, bonitas. Temos por aquí tamén un pouco de tomate, temos allos, temos loureiro, temos un pouco de comiño, pimentón po e urego, porque vamos facer unha mariñada, algo de cebola, un pemento, un chisco de vinagre e, por suposto, xa falamos, as nosas berenxenas. Moi bons días, Lidia. Bos días, Iván. Ai, Dios mío, que contenta estás hoxe. Estás a mirar aí, estás vendo que a relación é 6-1, polo menos. Eso que lle metín aí unha morcilla de Extremadura. Unha extremeña para destas... compensar, non? As verduras. Hai que compensar un pouco dese sabor. Moita verdura. Home, unha berenxena é así, un pouco insípida, se non lle botas un pouco de morcilla. Ai, Dios mío, non, mira, en serio. É un mítico guisiño que normalmente eu estaba lendo tal, faise con as berenxenas que chaman berenxenas de Almagro, que son de Cidade Real. É unha berenxena máis pequeniña, que normalmente eles ten IXP, de todas formas. O sea, se non encontra tal, é sempre, ou as cultivas ti, ou as tes aí, es de Cidade Real, ou directamente veñen en grandes botes en conserva como a vinagreta. Entón, bueno, é como un encurtido de berenxena e nós neste caso imos facer un pequeno apaño a esa historia, pero coa berenxena de toda a vida, que neste caso hoxe non lle vamos a quitar o amarguexo ni nada, porque como imos a estufar moitísimo, non vai pasar nada. Así que o primeiro que vou facer é coller ese cachiño de lombo de cocho e imos a mariñar un pouco cas especias que teño ali, un pouco de comiño e tal. Se mo traes, perfecto. Vale, porque vou coller un cunquiño como este, por exemplo, e tamén o vinagre, o pemento, todas as especias, porfa, que vamos a poñer aquí e imos bulir de contado. Mira, teño un cachiño de carne así bonito, algo de graxa non me importa nunca, vale? Se ten así aquí un pequeno nervio, vale, podo eu quitar directamente, que estaba aquí ahora mirando, tocando, porque as maus dun cociñeiro son moi importantes. Dígolo en serio. E se vedes aquí hai algo que xa sabes que vai ser como un pouquiño fibroso, que máis nos dá quitarlle este pouco así e así, este lado, aí, fora. E o que fago, por exemplo, é, mirade, vamos a ser xenerosos, un cacho así. Veña, isto que vou facer é como uns pequenos bisteritos, desta maneira, para facer uns tacos bonitos, e con eses tacos non me quero tampouco quedar moi pequeno, porque despois no guiso, pero así como medio de bocado, de boca grande. Vale. Estaba me rindo cando vi estos ingredientes. Dime. Porque ti lembras que nun programa falamos da caca perfecta. Sí, da caca perfecta, da escala de Bristol, pode ser? A escala de Bristol. Bristol, que era unha escala que empregábamos no eido sanitario, sí, non? Para que os pacientes nos expliquen como son as súas cacas. Sí. Preguntáchesme como era a caca perfecta, pois estaba vendo estas morcillas, sí, e sería tal que así, pero máis clara. Epa, pera, que a nosa nutricionista encontrou unha similitude espectacular. Isto é un Bristol 4. Aí tedes un truño, según a nosa tal. É unha morcilla. Pois, pero ten que ser máis clara. Sabes por qué? Por qué? A cor é importante. A ver, contanos un cachiño máis, veña. Porque se fose así escura, ¿sí?, quere dicir que pode ter restos de sangue do trato dixestivo máis alto, non? Vale, escoitade. Porque se a sangue fose clara, pois ¿sí?, correspondería á última parte do trato dixestivo. Podría ser unha hemorroide, unha fisura, algo a nivel recto. Perfecto. Pero se é escura, quere dicir que xa foi sometida esa sangue a un proceso dixestivo. Por eso queda escura, ven máis de arriba. Vale, escoita, e se tomo moi... isto é unha pregunta que che vou a meter aquí así, pum, coitelada, porque tal...
Pode ser tamén que tomara algo de tinta de, por Sí, exemplo, de xouba, de choco, Sí, claro. que tomara moito viño deste ennegrecido que Sí. porque tamén tiñe Sí, as... sí. Amigo, porque tamén. eu a veces teño botado algún así un pouco oscuriño e non é por a sangue, eu xa sabía do que era. Pero bueno, está ben que fagamos un cribado de sangue oculta en feces, sobre todo se temos antecedentes na familia de cancro colorectal, pois se mira eso si hai sangue nas cacas. Estupendo! Mirad o que facemos nós. Xa sabemos un pouco máis das nosas caquiñas, que tamén é importante, vale? Que parece así como unha tontería, que moitas veces temos así como esta historia de ai, de eso non se fala. Sí, hacese falar de todo. A mí encántame falar En de plan, eso. tal, bueno, porque é o teu traballo de todas as formas, todas entendo ben. Pero hai moita xente que somos así un pouco escrupulosiños ou tal. Eu non son moito, Vale, desde que teño sobriños e teño que cambiar algún cu de vez en cando, xa me toda a tontería se me quitou. Un chisco de aceite, mirade, un chisco de sal e pimenta que lle botamos, e agora, este pouco pemento en pó, mirade, un pouco de comiño, sempre vos digo, invasivo no seu sabor, así que un chisco nada máis, ben de ourego e, por suposto, un chisquiño de este vinagre. Veña, e o que fas ti é empezar a papuxar. Aí, tes as maus limpas? Sí. Pois dalle aí un chisquiño que imos a meter e tal. Se precisamos un pouco máis xa mo dis, pero eu creo que ten bastante humidade e é máis que suficiente. Así que eu xa me coñezo esta historia e vou empezar ca miña historia para aquí e ca miña tarteira da felicidade para empezar a rustrir. Vamos aló. Aquí, mirade, imos facer un guiso. Vale, como guiso xe vai levar un pouquiño de tempo e tal, na súa media oriña, 40 minutiños, tal. Si que o que vou facer é non cortar moi miúdo a verdura, vale? Chámase mirepoix, pero normalmente o que digo eu é de tamaño así, de dediño, así, desta xema. Polo tanto, eu o que collo é esta cebola, este pemento, non vos movades, que sodes moi listas vos, aquí un par de allos. Mira, sabes o que vamos facer? Espera un segundo, antes de nada, aquí un allo quero que vaya pa aí. Vale, entón, o que vou facer é, ali teño o cunco, vou facer isto. Mirade que a cociña moitas veces é isto, bulir e pensar, sí, creo que aí xa vaya un alliño. Vale, mira, outra cousa, é unha mariñada, é como un adobo do cocho que lle queda moi ben. Xa fixemos algunha vez algunha historia destas. Bueno, pois ora digo vos, en serio, que isto dun día para outro moito mellor. Digo moitas veces, pero tal, hoxe vou non facer así e non vai pasar nada, porque tamén quero que aproveite esa berenxena todo esa caldumada que lle estou a motar aí, vale? Ese tal, porque lle vai dar moito toque a tal. Polo tanto, que che fago isto, un segundo de nada. Veña. Veña, metemos un boallo aí, xa teño, mira, así non mancho as maus, macho. Así é moito mellor, Ter un pinche de cociña como Lidia e tal, por cima vai te metendo historias que ese mariñado pode ser un mariñado tamén pon a verdura, Sí. Perfectamente lle botas isto a berenxena simplemente, que é o que estamos un pouco a facer ou calquera outra historia, e falo ben. Vale, eu Ti recordas que eu contara que a berenxena tivera unha experiencia así mala de nena ca berenxena, que tardei moito en comer berenxena? Que fora, non me acordo. Que me obligaran a comer unha berenxena que non me gustaba, isto de a merendala, ceala, non comela, Sí. e me quedara a experiencia traumática, tampouco tanto, pero Sí, non que falamos tardei de... Vale, moito sí. en volver a comela. Ti tes algún alimento así destes que tiveras algunha experiencia negativa e non volveras a comer? Sí. Xa o contei moitas veces. O peixe por culpa dunha espiña. Eso. Pero flipas, Pero como se estive moitísimo tempo e inda por... Mira, non te vou mentir. Cando vou por aí, cando saio fora, se non teño xente coñecida ao meu lado para comer, é moi complicado que a mí me vexas comer peixe. Porque teño unha tranquilidade para comer peixe, pensando que hai unha espiña en cada cacho. Imagínate a mítica codia de pan que me pasa pola gorxa. Estou comendo peixe e a miña cabeza fai pum, espiña. E quedo como un pouco... E xa me empeza a molestar todo. Polo tanto, se non teño moita confianza, é unha cousa o que sei, unha reunión, tal, non collo peixe, Non, unha ensaladiña a vivir e quedo increíble, porque aínda me queda na cabeza esa historia de dicir, que che pasou aquí un día algo? E pois sí, pásame eso. É unha cousa normal ou que? Sí, as aversións alimentarias poden ter diferentes orixes. Unha pode ser esa, non? Ter unha experiencia traumática asociada á ingesta dese alimento, non? Nese caso, o mellor, segundo o alimento que sexa ou a cantidade de alimentos aos que teñamos aversión, ás veces hai que contactar con un nutricionista por si temos algunha carencia, non? Non comer certos alimentos poda inducir algunha carencia, non? Vale. Pero, ás veces tamén hai que recorrer a un psicólogo infantil, non? Porque moitas veces está relacionado con unha experiencia de Sí, trauma. pero estou
vale, infantil, pero neste caso a min pásame Bueno, tal. infantil, psicóloga especializado na comida. Vale. Non infantil, estaba pensando nos cativos, pero Vale, perfecto. Estaba pensando aí tamén un pouco e dixen, bueno, pues correcta igual... aclaración. Vale. Pero moitas veces non ten necesariamente esa orixe, non? Hai xente que é máis selectiva comendo xa dende o nacemento, pode ser debido a algunha neurodiverxencia sen diagnosticar. De feito, moitas veces aínda non hai un diagnóstico de autismo, por exemplo, ou TDAH, e se manifesta simplemente con que son nenos ou nenas moi selectivos comendo xa dende o nacemento. Que non repunantiños, que moitas veces tal, non ten por que ser repunantiño, que moitas veces a veces teñen igual algunha historia, non? Acabas de dicilo ti, porque estou pensando eu, chamando repunante a un rapaz, de repente ten autismo ou calquer historia destas, ollo, Claro, por iso que non temos que forzar, non? Si, temos que intentar que coman o máis variado posible dentro da súa condición. Isto dilo moitas veces, isto ten que ser importante porque dilo moitas veces é unha cousa que creo que temos que empezar a meternos no noso miolo, É importante non castigar ca comida, quero dicir, porque moitas veces empregamos isto de tens que comer a berenxena si queres tomar o flan. Claro, sí, quedas en debuxo se non o comes, quedaches en non sei que. Automáticamente que mensaxe estou transmitindo? Comer berenxena é o castigo, tomar o flan é o premio. Vale, isto gústame. Isto vai pa miña sogra. Isto vai pa miña sogra, para aí. Que che dixen? Máis dunha vez que nada de se comes todo, douche unha piruleta. Error. No. Que lle estamos a dicir ao rapaz? Que esa piruleta é o mellor, un premio, e non queremos. O premio é o de comer todo. E que a comida é un castigo. Claro, é o castigo para chegar ao premio. Ben, gústame o que acabas de dicir, non o dixen eu. Mar, non o dixen eu, dixo Lidia, É importante, sobre todo con estes alimentos que nos gustan máis de incluir, non asocialos a experiencias negativas, ten que ser todo o contrario, non? Cando estamos nun contexto de unha comida onde a comida é fonte de estrés, de tes que comer, come máis, non comiches nada, pero proba un pouco, non? Esa sensación de estrés na hora da comida. Ese bule-bule, ese ruxe-ruxe de que en plan, deixame en paz. Relacionamos o alimento con unha experiencia negativa, con unha experiencia desagradable, pois temos que facer xusto o contrario, non? Se queremos que abran máis ese abanico de opcións. Estabas a contar o das piñas, de feito, a miña historia foi que eu quería, por exemplo, maxaxeado vai, moitas grazas. Eu neste momento, cando era pequeno, non me acordo moito, inda que me acordo ben despois da historia de ir ao hospital e toda a carallada que foi moitísimo, de verdade, en serio. Pero unha cousa importante para min é que eu dixen a miña nai que quería sacar o bolo alimenticio todo para buscar a espiña que xa encontrara, E de repente, ela díxome, non podes sacar, tes que escollela da boca como se foras un home. Non me dixo así, pero eu dixen, pois entonces trajoa. E tragueina. Mira onde está, estaba rifando, o sea, estábamos en plan, pim, pam. Bueno, non quero dicir isto, porque agora miña nai vai dicir, xa non tes trauma, agora non porque xa me ves comer pescado, pero sí, tive moito tempo trauma, ela sabía, tamén. Quedou apenada, outra quedou apenada. Claro. Outra cosa tamén importante, cando rexeitamos un alimento, temos que ver, ás veces é cuestión de textura, non é cuestión de sabor. Entonces, antes, pues, temos que probar en diferentes texturas. Por exemplo, o mellor non nos gusta a textura da berenxena, pero se comemos un baba ganoush, non? Que é como un pate de berenxena, sí que nos gusta, non? Ben, perfecto, como buscarlle contos a esa historia, exactamente. Pélamo o tomate un segundiño, e voume poñerme con eso, porque é que facer ese pisto, acabo de botar un par de allos tamén aí, mirade, isto por aquí, ti non te preocupes, un chisco de loureiro, mirade, aquí o temos tamén, va aquí para dentro, imos facendo toda esa historia, vale? E o que facemos tamén por aquí é encender este lume, mirade, aí, eso é. Collemos esta historia así, isto vai empezar dentro dun anaquiño, collemos ese tomatiño e metémolo aquí, e agora o que vou facer eu, ter esta carne selada en grande, vale? En grande, refírome a que botei uns cachiños así como ao final de dous bocadiños. Ten toda esa mariñada, como lle dixen antes a Lidia, se a poñemos dun día para outro, non pasa absolutamente nada. E eu, igual que ela está a traballar, vou empezar eu tamén a traballar. Voulle quitar este carozo verde, falan un pouco deste carozo verde como se fora venenoso, falan tal. Que é iso? Eso porque a berenxena da familia das solanáceas, como a pataca, por exemplo. Como pemento. Vale. Sabes que a parte esta verde da pataca, cando a pataca ten esa cor verde non se debe tomar, non? Porque ten unha solanina que é unha sustancia tóxica, ou por eso a pataca non se pode comer crúa, a berenxena tampouco, non? Vale. Podemos falar de saponinas? De saponinas? A saponina é unha cousa que ten a pataca, din, que é unha cousa xabonosa, que tamén ten a quinoa. Sóname, non sei, Pode ser, Igual estou falando de tal. Vale, neste caso, solanácea da familia dos pementos. E que pasa, entonces, con iso, co verde? Que non se pode comer, aparte, si tivera unha parte verde, así como a pataca, sabes que a pataca cando ten unha parte verde, non se pode comer. Por eso non se pode comer crúa, non? Porque ese ingrediente, pois crudo, a solanina, non se pode, é tóxico crúo. Vale, por eso a berenxena cociñamos igual que a pataca. Vale, exactamente, pero crúa
a verde, ainda que non fora verde, a pataca non podese comer. Poderíase comer se non é crúa. Crúa? Sí, a parte branca, por exemplo. Crúa? Sí, No, na pataca non se debe comer vale. crúa. Pois eu creo que hai por aí unha sustancia que deben chamar como saponina ou algo así, xa o lerei. Xa che contarei ou tal, xa miraremos ben. Queres os vale. dos Os tomates, deixo aí un segundiño, mirade, porque isto que estamos a facer é o seguinte. Como hoxe a protagonista tamén é a nosa berenxena, o que vou facer é toradiñas grandes. Mirade, mira, así. Vou facer unha cousa, esta en tres, que me parece que vai quedar máis lustrosiña, e así. Como casi como patacas deluxe, poderíamse dicir, verdad que sí? Vale, que a berenxena, botánicamente falando, é unha froita. Concretamente unha baia. Unha baia? Sí, na clasificación botánica é unha froita. O que pasa que a nivel nutricional, pois metémola cas verduras. Pero, bueno, é desos como tomate, tamén. O sea, sí, pero o tomate sabía que era unha froita, pero en serio que a Na clasificación botánica, Sí, bueno, pero da igual, pero a veces é interesante ese tipo de cousas. Veña, esta creo que me vai sobrar, bastante, a veces, se te posa a cortar ben as historias, quedan ben chulas. Mira, aquelo que ten xa, ben de lume. Vamos cortar os tomates un segundiño, pero antes xa vou meter a carne, porque isto vai de contado, vale? Esta berenxena toda aquí, ben postiña, como vos dixen que parecía así como unha pataca de luz, un cuarteirón dos bonitos, mirade, aí, perfecto. E isto, vide comigo, porque vimos directamente, xa tiña algo de aceite, si ou non? Pois veña, aquí, botamos esta historia, aí, ruxe, Por que estou aproveitando isto? Porque isto é a gracia, un pouco hoxe tamén desta condimentación, destas especias que lle gustan tamén a Lidia, pero que nos gustan tamén a nós, A mí gustame bastante, de feito. Vou coller un cunco bonito, así. Eso, agora, sí que cando pella a primeira rustrida, un chisco dese aceite, lume para arriba a cachón, veña, aí, miro ben para ti, para que este todo no seu sitio, e isto pa diante. Agora, isto que está pequeno, remexemos un pouquiño, e mira, a propia historia ten un pouco de sabor. Non pasa nada, sabor por aquí. Vale, os tomates cortos en un segundo de nada, xa viredes, aquí, tá? Rápidamente facemos este pequeno corte, quítolle esta parte un pouco máis verde, e isto xa está no seu sitio, vale? Tomatiños que van aí, temos que un pouco facer ese rustrido a nosa maneira, e esas berenxenas, según saquemos a carne, ímolas meter tamén aí. Por qué? Porque despois imos xuntar absolutamente todo. Mirade que cousa tan sinxela, aquí, isto en cuarteironciños, así, este tomatiño, se está como está este, ben maduriño, moitísimo mellor para este tipo de salsiñas, vale? Porque se vai desfacer, vai quedar como unha pastiña espectacular. Se non temos isto, temos un tomate caseiro porque fixemos unha salsa, perfecto. Ou un tomate triturado envasado, Un tomate triturado envasado, un calquer cousa, valeríame tamén, vale? Así que isto, por aquí, que se vaya facendo ese pequeno rustrido, xa vai. Maravilla, maravilla. Temos isto feito por aquí, isto por aquí, volve. E agora, nós, un pouco de xeito, mirade, con unha destas, imos dándolle a primeira volta. Aí está, vale. Esa primeira volta, esa primeira selada, pensade que o que estamos a facer aquí agora, agora nós tamén, é un pouco sacarlle os primeiros saborciños. Pero rapidamente isto vai guisar despois, vale? Xunto ca berenxena, xunto con todo. Polo tanto, non nos importa tampouco que se pase de todo. Directamente o que queremos é que teña un lume forte que non se acabe pasando. E tampouco, pensade, mira, Iván sempre tosta moitísimo a carne, cando tal, mete tal. Sí, pero hoxe, dalle a cabeza, Hoxe que hai aquí? Pemento. Pemento en pó, verdad que sí? Sí. E o pemento en pó, a que se queima? Vale, ten humidade, ten ese vinagriño e tal, pero se queimamos o pemento vai dar un sabor amargo impresionante. Como ten allo que o relamos a última hora, tamén lle vai pasar algo como a iso. Por lo tanto, sí, darlle un pouco para que eses tumes despois sexan o fío conductor de xa berenxena, pero nada máis. Así que, aquí, carne que se vai pasando, metémola aquí. Eso é, os cachiños máis pequenos primeiro e os máis grandes despois. Ainda que, bueno, ainda que estou falando, vou facendo as cousas máis ou menos ben, Mira, aí está. Estaba mirando este sofrito, que esta é unha forma de meter verduras. O sofrito de toda a vida, en cantidade, é unha forma de meter verdura. Por suposto, claro, claro. E máis, xa o dixe máis dunha vez, como batch cooking ou como orden e tal, se tes estes rustridos de verduras feitos xa así como industrialmente, como digo eu, metes aí 4 ou 5 de todo, mesturas con garabanzos, con pasta, con arroz. Chisco de aceite. Mirade todo o que está nesa tixola porque é moi importante. Por qué? Porque ven a nosa maravilla. Vamos botar toda esta berenxena aí e ímola
aquí. Xa non montaches máis aceite. Quixera un pouco. Non quero máis aceite, sí, un pouquichiño. Pero non vou botar máis. Por qué? Porque tamén é como un pouco esponxa, a berenxena, así que hai que ter tino con ela. Nós o que facemos agora é coller así unha cuchariña máis un garfo, vale? E empezamos a meter un pouco tal. Mirade isto. Hai moita xente que lle quita a pel ou que tal. Nada de quitar pel. Nós, É comestible. lume forte, metemos unha boa marcada, esperamos a que isto se faga e cando isto tamén un pouco máis acaramelado, xuntar todo. Con que? Con un pouco de caldo, un pouco de tal. E non chesquilichasqui, estamos aquí, veña. Pois veña, home, veña. Moito me gusta a min esta posición en xerra, así. Eso recórdame a dunha fonte, como se chama? O cowboy. O Meneken Pis, non? Non se chama Meneken Pis? Eso está en Bélxica. Sí. Va, fuches alguna vez? Miráchelo. No. Pero dixeronme que é moi Tens que ir pequeno. a velo, vas dando un paseo por Bélxica, di bim bam bum, e de repente, en serio, digo en serio, é unha estatua así. O día que fun eu, estaba un tipo desvestindo, o sea, non sei que fixera así, debía ser unha ofrenda, unha historia rara, non teño nin idea. Pero noso. Veña, ni Meneken Pis ni nada. Mira que cor, Mirade esas berenxenas. Pouquichiño aceite, eso sí, neste caso sí que estiven aquí, dándolle unha voltiña, facendo unha cousiña, tal, dándolle ese mimo, ese cariño que nos gusta. Por qué? Porque non queremos que se nos queime, non queremos meterlle moito máis aceite, porque enchoupan de todo, e temos aquí aínda todos os sabores que o que queremos realmente, así que aquí, isto apago. Mirade, ese ruxido moito me gusta. Aquí, o primeiro que vou facer é unha cousa, mira, malladiño, collo unha culleriña por aquí, e o que fago é o seguinte, teño por aquí un allo, vale? Ese allo que botei antes enteiro, e vou uno que está así xa confeitadiño, moito máis blandiño, moito máis tranquilo, e este, sen queimarnos, apreto por aquí e sai. Mirade, abre aí, porfa. Veña, perfecto, isto vai para ti. Con que? Cun chisquiño de comiño, mirade. Aquí, cocú, un nada de comiño, e ti a machucar, machucadora, así me gusta, veña. Eso por aí. E eu, o que fago é o seguinte, teño todo prácticamente ordeado, verdad que sí? Aí ese machucado que vai a última hora, collo un pouquichiño dese caldo que tiña por aquí caseiro, con eses recortes, con esas carcasiñas do polo, dunha jaliña que teñas na casa, dame igual. E collo as miñas amigas. Mirade, estos son unhas morcillas. A morcilla pode ser de moitas maneiras. Hai morcilla de arroz, que é moi mítica, de Burgos. Aquí chamalle morcilla, aquí en Galicia a veces algunha morcilla en algunha zoa a que o chorizo ceboleiro. Nada, sí? Chorizo ceboleiro, sí, algunha xente chama de morcilla. A morcilla ten que levar sangue, polo tanto, o chorizo ceboleiro se non leva sangue non é morcilla. En este caso é de carne ibérica, perfectamente bonita, mirade. E moitas veces, se nos encontramos este tipo de morcilla que ten algo de graxa, as súas cousas, vale, non deixa tal, o que imos facer é cocela. Se vemos que está moi brandiña. Neste caso, cachiños bonitos, lustrosos, para que non se me desfaga moito, se me desfai algo non pasaría nada, e a codia, esta codia, pois que pasa isto? Mira, fora, codia fora. Entón, o que fago é o seguinte, botar aquí, así, cachiños. Esa graxiña vai empezar a desprender xa todos os seus aromas. Aquí, así, postos. Vai a dar un toque moi diferente, posiblemente, daqui sacamos que o estufado sexa xa, pois dándolle un toque, como digo eu, así, ou como di o outro, que moito lle gusta a xente cando digo como di o outro. Mira, aí, isto por aquí, esa grasiña vai a empezar a soltar agora, e vou a empregar o seguinte, que é esa carne toda, mirade, xunto cos zumes, importantísimo, aí, veña. Colocamos un pouco, mirade. Encántame esta parte a min cando xa está todo collendo sentido, porque ao principio hai unha chea de ingredientes ali que me cachis na mar, E aquí agora, eso sí, mira, por favor, ule. Non me digas ti que esa morcilla non está facendo unha cousa xa predomina o cheiro da morcilla. Xa bonita, vale. Nós aquí collemos con o meu pano que teño aquí, que moitas veces o cociñeiro para que ten o pano, para limpar, para remexer, para o que queira. Aí, isto, subimos lume. A ti gustan cheas elaboracións que levan sangue? A mí non me importa unha elaboración que leva sangue, esta sangue está callada, miña... As filloas de sangue? Pensei que non me gustaban hasta que as comín que estaban boas e flipan as filloas de sangue. Ainda foi pouco, fun con un colega meu, unha parella, en realidade, que é María e Marco, e fixemos un pouquichiño de matanza, vale? Así, nunha aldea, tal, e había unhas filloas de sangue. Que auténtica maravilla. Eu hai xente que vende fora, digolles que de chocolate. Son de chocolate. Tamén vale. Digolle crepes de chocolate. Pois eu o que digo é, oh my god. Porque senón non as proban. Oh my god. Vale, mirade isto. Ten sentido ou non ten sentido? Xa.
ese rustrido inicial, vale? Esa berenxena que fixemos pouco a pouco, que tamén é protagonista, que aquí sí que podemos botar o que queras. Quero que quede un pouco enteira, por eso, esos cachos grandes, vale? Neste caso, así. Collo, doulle esta meneada, tranquila. Temos aquí un machucado precioso, que neste caso, mirade, como xa estaba medio cocido, ese allo medio confeitado polo lume, porque é parte do noso rustrido inicial, desa base que lle chamamos moitas veces, o que facemos é o seguinte, vale? Collelo todo e metelo aí. Este allo, empregámolo, é moitísimo sabor, sobre todo con ese comiño. E se queres botarlle ti un cachiño de cayenne ou de picante, tamén me vale. Veña, aquí facemos o seguinte. Vas a aproveitar, claro. Oh, mira. E hecho quitar. Veña, perfecto. Eso para aí. E agora, non cubrimos de todo, vale? Simplemente ese caldiño o suficiente para que todo empece a coller un pouco de cor. Neste caso, como quero que este 20 minutos, 25, 30, incluso 40, vale? Por qué? Porque o que temos que facer agora é ir vendo como vai. Ese puntiño que non se nos defaga é tamén mirando a carne, que ten xa o seu xeito, vale? E cando digo xeito, xa veredes por qué. Porque, claro, a carne mola toquetear de vez en cando. O que quero é que eses tostados afundan todos. Aí, ese allo que estaba aquí, ímolo meter no medio, perfecto, e que pouco a pouco se vai a facer. Que agora podo empregar unha tapa? Podo, pero son dos que digo que esos sabores se van a concentrar. Empregamos moi pouco sal nesta elaboración. Por qué? Porque agora chega o momento dese caldo que teño, que sempre fago sen sal, de empezar a meterlle un pouquichiño e ir probando. Como isto se evapora, aquí deixamos así o cucú, falamos un pouco máis Lidia e eu en 35 minutos creo que teño isto feito e empezamos a vapar. Chisquilichasqui, dos grandes. Veña. Hoxe cociñamos estufado de berenxenas. Comezamos cortando o lombo de porco en tacos para salpementar, xunto con ourego, pemento doce, comiño, aceite e vinagre, facendo así o lombo en adobo de toda a vida. Ao mesmo tempo que picamos a cebola, pemento, allo, loureiro e os tomates para rustrir cun chisco de aceite. Co lombo maniñado, salteámolo para reservar, e na mesma tixola, dourar as berenxenas en cuarteiróns, ao mesmo tempo que machucamos os dentes de allo do rustrido xunto co comiño. Voltamos a nosa tixola para engadir a morcilla en rodaxas xunto coa carne reservada, as berenxenas e o noso mallado, remexendo o conxunto para verter o caldo, deixando cociñar uns 40 minutos. Así que vai chamando a familia que comeza a papatoria. Vamos, Lidia, vamos! Xente da casa, ollo que a receita doxe. Vaya berenxenas, vaya estufado. Aquí o único que tens que facer é ese rustrido típico de cebola, un pouco de tomate, allo, o que teñas por aí. Despois, unha carne que adobamos para que este todo isto lucindo cas berenxenas e con todo o demais. Agora, salsucada e moita marmelada para unhas berenxenas estufadas do Estache Bo. Aburiño! Oh, má, vaya boquiña que metes.